Hola a todos, xa sabedes que a música é unha linguaxe universal que pode significar moitas cousas. No programa desta noite está clarísimo, a música significa festa, porque ademais os protagonistas do Alala desta noite son o grupo máis festeiro de toda a comarca da Limia, que é onde nos atopamos hoxe. Donde arman? En calquera parte. Da igual que sexa unha despedida de solteira, unha romería ou unha festa de entroido, que é como a que estamos vendo hoxe, domingo oleiro. Tamén é certo que na Limia ás veces non é fácil vivir. Sufriu o despoboamento, moita xente tivo que emigrar, a xente nova ás veces non atopa opcións laborais aquí e ten que seguir marchando. De todo iso tamén falaremos cos protagonistas desta noite, pero queremos que nos descubran sobre todo a parte divertida, a parte sorprendente, a Limia musical, a que se disfraza, a que disfruta con intensidade do entroido máis longo de España, a que presume do seu patrimonio paisaxístico, do patrimonio arquitectónico e das lendas. Falando de lendas, hai unha lenda que di que debaixo da lagoa da Antela, antes de que fora desecada, había unha cidade que se chamaba Antioquía. E contan os vellos que ás veces da auga escoitábanse, oíanse como saían os cantos dos galos algunhas noites ao ano. Esta é unha desas noites, porque o grupo protagonista do Alalá desta noite son os galos de Antioquía. Asegúrovos que non vos van deixar indiferentes. Os galos son moitos galos e hoxe ímolos ver en acción, aquí en Xinzo de Limia. Contaxiados pola maxia e pola imaxinación do entroido, desde as torres uncas se pode ver a imaxinaria Antioquía. As lendas da lagoa da Antela desecada hai máis de medio século pro cultivo da pataca reviven e espállanse polas chairas e polas leiras. E entre os xuncos das charcas artificiais que se formaron na antiga lagoa, se un se para, parece escoitar un estraño son. Debe ser o son dos galos. Para iso viñemos nós hasta aquí, para velos e para escoitalos uns curiosos seres que antes cantaban debaixo da auga, pero agora cantan por todas partes, sobre todo cando se transforman. A diario son homes formais, serios, comprometidos cos seus traballos, nalgúns casos diríamos que ata tímidos por momentos e mesmo pausados. Pero baixo esa apariencia gardan un curioso secreto. Cando empeza a soar a música, comezan a esparruñar, levantan a cresta e póñense a cacarexar todos xuntos. A partir dese momento, os galos transformados xa non poden parar de cantar e de tocar e advertimos que ninguén que este preto deles pode evitar o contaxio. Os da Lala queríamos estudiar este fenómeno e ver os galos en todas as fases, a seria, a sensible, queríamos ver o antes, o durante e o despois. E aínda que os galos son un grupo variable en número, nunca perden a esencia que herdaron dos famosos gaiteiros de Baronzás, cos que se criaron musicalmente Luís e Juan. Os galos veteranos vánse agregando outros galos máis novos, sí, que serían os pitos, din eles. Sí, ou poliños. Claro, gatos, pitos. <laughs> galos, poliños, pitiños. Pitos, sí, pitiños. E despois tamén os hai que son fixos discontinuos, non? Tamén. Outros músicos que van e veñen, hoxe están, mañán non. Sí, tamén é verdad, sí. E despois hai os espontáneos, que son Como os que se suman en cada festa. Como casi sempre. En todas as festas hai espontáneo. Vaya jaliñeiro facedes. Uf. Cantar nos bares sempre existiu e sempre existirá. Nós temos un siareiro, chamémoslle así, que vén do Brasil a veces, Emilio,. E é curioso porque cando nos ve tocar ponse a chorar. E iso a verdad que dis, bueno, pois algunha fibra lle estamos tocando para que se sinta así. É verdad que E si ti notas que tocas unha fibra a alguén, automáticamente entón, venche claro, de volta, non? Médraste, non? Eh? Médraste. Os galos teñen como unha doble, vou decir personalidade, no, maneira de estar, unha máis seria e outra que é cando levantades a cresta, que debe ser cando xa estades cantando e tocando, non? Desde logo. É Ramiro? Sí, no, é verdad. Unha cara é na nosa vida diaria, pois como nos comportamos no noso entorno habitual, e outra é cando nos xuntamos todos, que nos vemos uns aos outros e que se produce unha sinerxia entre todos, sí, e que nos fai mudar a nosa forma habitual de ser e de estar. Os galos identifican a música ca festa. Sí. Eu creo que a nosa música non tería sentido se non hai festa. Está claro. Vos armades a festa. Sí. Non podería ter sentido porque a festa sodes vos en sí mismos. Vamos ca festa. Onde están os galos hai festa seguro. O fundamental, o principal para nós é nós mismos divertirnos. Se nós nos estamos divertindo, a xente que está ao noso redor vai a pasar ben. É realmente é o que buscamos. Por eso nos dá o mismo pois, tocar pa 5 personas que para 50. Unha afición que tuven desde sempre, tocaba nas latas da gasolina e tal, pero que despois nunca me deu por aí. Fai así unhos anos, pois, me entrou o gusanillo aí de tocar un instrumento e eu dixen, bueno, pois como gaiteiro sai a hostia, vou tocar o tambor. E a miña muller regaloume un tambor. Para desgracia dela ahora, <laughs> pero bueno, ya así empezamos un pouco. Bueno, aquí vamos a entrar ahora nunha zona que hai un observatorio de aves e aquí todo o que hai dentro desta zona son todo árboles autóctonos, hai carballos, hai vidos, hai amieiros, porrós, pato asubiador, cercetas. É unha das miñas actividades, aparte da música, que me encanta. O sea, hai moitísima fauna que xa queda aquí todo o ano, como poden ser esas cegoñas que están aí, hai cormorás se hubiera algún paxaro representativo da Limia, prácticamente sería unha cegoña. Mira unha cousa. Dime. A min dixéronme que imitabas moi ben a Félix Rodríguez de la Fuente. No, é outro mito Non urbano. podía ser menos. No, no, ese é outro non mito é ningún urbano. mito que te oín eu. No. A ver. Eu reconozco, A ver. eu sí que reconozco Eres que eu nacín na época que Félix É que te Rodríguez de la marcou, Fuente, que te marcou. Sí, sin duda, sin duda. O sea, para min foi un exemplo a seguir, como me imagino. Señoras e señores, este es a música do meu móvil. <laughs> E non está preparado, que chamo. Queridos amigos, el lobo ibérico se abalanza sobre la presa. Bueno. Simpático, gamberro e falador até romperche a cabeza. Así é Luís, pero só cando é galo. O resto do tempo goza contemplando en silencio a fauna das charcas e adora o seu traballo no Centro de Recuperación do Alto do Rodicio. En plena natureza é un home feliz. É unha satisfacción enorme poder recuperar a un animal salvaxe, xa sea un ave, un mamífero, un reptil, o que sea, da igual, e volver a reintroducilo no medio. É algo indescriptible. Me imagino que aos médicos pasaralle o mismo cuando curan a alguén. No centro Rodicio hai de todo. Estou eu, máis animales. <laughs> Fauna variada. Total. No, hai de todo. Aí temos desde aves, mamíferos, anfibios, porque desde o centro tamén estamos intentando concienciar a xente que ten moitas ganas de ter mascotas, que cuando se aburran dela, que non as solten no medio ambiente. É dicir, porque son especies que non son de aquí, entonces o daño que poden causar no noso medio ambiente non o temos calculado, pero sabemos que é terrible. Monte do Castro, a Torre de Sandiás. E como esta, pois hai outras dúas por alí que controlaban todo o que era a lagoa. Vimos aquí a nai, e máis a xela e eu, e vimos moitas veces pois a mirar isto, a chaira da Limia, onde ata hai medio século, máis ou menos, pois existía unha lagoa, a lagoa de Antela, pois eso, efectivamente as lendas pois fan referencia moitas veces a tesouros, a mouras, a pasos soterrados que comunicaban as torres. Hai unha que é sobre unha cidade asolagada, que é a cidade de Antioquía. O que lles gustaba era adorar o galo. Según a lenda, pois os deuses tomaron represalias e decidiron asolagar a cidade baixo a lagoa. Entón, nas noites de San Xoán, aínda se podía escoitar o canto do galo e as campanas da cidade asolagada. Tabo, te recordas algo da lagoa? Sí. Sí, recordas de vela? Eu recordo de vela, cando viñeron as máquinas que botamos aquí, pois, porque tiña moito vión. Como moito? Vión, chamábanlle vión como o xungo, non sabe? Ajá. Entonces, claro, pa queimar eso todo, pois aquí botaron días e días aí queimando, unha barbaridade. E no terreno, que fixeron? O terreno agora, pois a maioría do terreno, pois deron, fixeron parcelas e déronlle aos labradores. O que o quixo daquela, pois pedía parcela e dábanlle. Agora andan moi buscadas, pero daquela regalaban. Que eu pouco recordo, non? Pero eu recordo que do meu avó que iba aí á lagoa daba moita vida, porque pa as vacas e hasta incluso iban a ras. Daquela estaba chea de ras e a xente, moita xente vivía da ra. A veces digo que tamén teño certa predisposición ou predilección por todo o que leva teclas, polo acordeón, polos teclados e por todo este tipo de historias. Esta vai ser a primeira vez que un músico nos leva aos Dalalá a ver un pleno. Porque Ramiro é concelleiro, pero non vos preocupedes, nós non imos falar de política. Ui, hoxe xa temos moita. Agora ben, hai que dicir que este é un jalo comprometido con todo o que fai. Por un lado, o tema da informática, que aparte dunha pasión, pois tamén convertina na miña profesión. E por outro lado, o tema da música. O da política é outra, non vou dicir afición, máis ben é unha responsabilidade. Estamos aí pois, para representar os veciños e para defender os seus intereses. Entonces, queiras que non, pois tes unha responsabilidade e tes que intentar pois, cumplir con eles e é o que intentamos facer. Pas novas xeracións é fácil que queden aquí a vivir na Limia? Que problemas sí, terían? É que depende. Por exemplo, no sector da agricultura, tal como se está facendo, penso que hai un gran porvenir, moito traballo, que de feito antes estábase deixando un pouco e ahora están retomando outra vez, porque esta é unha zona agrícola eminentemente agrícola. Aquí temos as mellores patatas do mundo. Que teñen as patacas da Limia? As patacas da Limia, non sei, a terra, o sol, a chuvia, son especiales. Antioquía cae debaixo, a lagoa. Antioquía, e o galo que lle canta, que eso é E os galos que lle cantan claro, E os galos de Antioquía que lle cantan, claro. Mi madriña. Estamos sempre nesa eterna polémica entre patacas ou lagoa. Ti que dirías? A ver, móllate. Eu que diría? Non cabe duda que a economía da Limia básase na agricultura, indudablemente. Pero a día de hoxe creo que se podía compaxinar os dous ámbitos, por decirlo de alguna maneira. Podríase vivir perfectamente da agricultura, pero compaxinando co medio ambiente. Gracias aos agricultores e todo, podemos nos ir adiante, senón é o motor de aquí da Limia. E tiñan que poñer algo de precio ás cousas do agricultor pa que isto funcionara. Bueno, a esto lévome dedicando desde os 14 anos. E agora, como a empresa que estaba pois, deu quiebra, decidín montarme aquí eu co rapaz. Xa co rapaz quixo seguir isto, pois hai que facer algo por eles. A ver se siguen ca profesión. Só, oye, non é que se faga unha fortuna, pero vaise sacando pa vivir, e eso é importante, non? Este rompeulle o bloque ca xeada, a ver se llo amañamos. Saca ese tornillillo de aí que quitamos o escape. Pois isto é o noso todos os días. Afloxar, apretar. Moitos dicen que é traballar, e eu digo que é un enredo, como os rapaces. Sacar tornillos, poñer tornillos. Ah. Bates con este, engancha Bates con este. Este e o de abaixo fai o redondo. Co segundo dedo, que difícil. Ti sabes, Toño? Sí, sí, Toño A ver. xa tamén, sí, este no grupo xa casi claro. Todos estamos a punto, non? Bueno, xa sabedes que eu non me resisto. Vamos a ver. Clase práctica de cana. Esto era pa dentro. Pa dentro. Agárrase por aquí, Ei, con forza, bueno, sí? Ole, sí, ei, un Aí, pouco vale. Ese. E agora era? E agora o da baixo é o que redobla, eh? O do dedo é onde está o tema. O No. No, a mí non me sale, eh? Bueno, tamén non o queiras facer ahora xa así de golpe, eh? Hasme prestar, eh? Eiche regalar unha. Bueno, un sonidiño fajo, pero non fago co dedo. Sodes serios co dos ensaios? No, máis ben non, eh. Máis que ensaio, a verdad que é xuntarse un pouquiño, charlar e tomar uns viños, non? Que vos dan os galos? A Libia xa oixo que vos dá moitas cousas, e os galos? Os galos tamén, tamén. Permítenos desconectar do traballo, que é importante. Temos esta oportunidade de escapar da casa así algunha vez, para festiñas e tal. Que te están oindo, Luis. Sí, por eso, bueno. Pero xa o saben, non? Xa o saben. É certo que non cobrades nunca. Nunca. Pero iso debe ser tremendamente perigoso, porque como se entere todo o mundo que non cobrades... No, pero tamén vamos a donde nos dá a gana. Ai, amigo. Non a donde nos chaman. Ai, amigo. Solo vamos a donde realmente nos apetece ir. Tocamos, evidentemente, porque estamos todos enamorados da música, porque nos encanta a festa, pero realmente donde sí que agradecemos o ir é donde hai algún tipo de festa gastronómica e tal e cual, pero porque nos apetece a nos ir. que a Limia ten un montón de sorpresas. Hoxe estamos descubrindo un montón delas. Hoxe parecemos así un programa en plan turístico. Falamos da paisaxe, da flora, da fauna, do entroido. E hai outra sorpresa que eu non tiña nin idea, reconózome ignorante total, é que eu non sabía que había un hipódromo. Pois sí. Importantísimo sí, na Limia. Importantísimo. Luis, a ti que tanto che gustan os cabalos? Sí, moito, hipódromo de Antela, fai uns anos que se fixo, de feito, dicen que ten unha das pistas mellores de España en terra. Fan tres ou cuatro carreiras ao ano, é bastante afición. Empezamos a facer feiras de cabalos en Xinzo, concursos de doma e tal, e logo cambiouse ao tema de deporte. Pero mira que bicho, eh. É grande, eh? Canto ten? Un 60, 70 e pico. 70 e pico. Isto é impresionante esta besta. Vamos, ou manchas as botas. Ven, guapa, ven, ven. Ven, guapa, ven. Ven, bonita, ven. Ala, a dormir a Picolín. Bueno, eu cada vez que podo teño ocasión, pois os veño ver. Isto apasiona ver estes potriños así pequenos, como ese aí que ten apenas 12 horas. É unha gozada. É un mundo bonito dos cabalos. Gaspariño se chama. Gaspariño. E van a ter na noite do Ponlle ya la la. O instinto, eh. Se ve a caldereta pensa que é a mai. Ah, se non te dobles. Carallo. Dios como se manda, esto pouco lle dura. Gaspar acabouse. Ala, guapo, quieto. O que lle recomendarías á xente que fora a ver, a xente de fora de Limia, cal me dirías? Bueno, eu a xente pa ver aquí, pois diría yo o barrio vello. O barrio vello. A zona de Pinos. Pero é un lugar ao que ti ibas? Sí. Habitualmente, a pasear. Pasear e Eu acórdome o tema dos viños que antes quería buscar a un fontanero, un electricista, un quen fora, pois era un punto de reunión, era unha calle, oye, pois Manolo onde vive? Non, non vayas á casa que non che está, estáche... Era unha maneira de estar todos Bueno, estamos reunidos. despois do os día de artesanos, traballo, ás 8 da claro. tarde, tomar unha cunca, e íbalos buscar alí, alí estaban. Ademais de cantando na taberna, podedes atopar a Toño aquí, no taller, con seu irmán Juan e co seu sobriño Carlos. Dedícanse a facer pantallas, e iso, amiguiño, é cousa seria, porque unha pantalla é un sentimento, un símbolo que herdaron dos antepasados e que eles seguen elaborando a man desde hai 25 anos. Isto vaise transmitindo porque, sabes, está Carlos, o meu fillo aquí ao meu lado, teñe que gustar muchísimo para facer isto, porque senón é imposible. Telo que facer por algo, con un sentimento tremendo, porque nos gusta moito o entroido e levámolo por dentro, como todo, casi todos os da vila, eh. Empezamos a facela, pois, como casi todos os do pueblo. Empezamos primeiro a facela entre pandillas, a arreglalas as nosas, a preparalas, e logo pois foinos pasando, pois, oye, o gusto e o placer de facelas e desarrollalas como facían eles, e aquí estamos, seguindo a tradición. Non é simplemente levar unha pantalla por levala, entendes? Eu que sei, eu cando a poño transfórmome de tal maneira que sinto unha alegría e unha cousa comigo, pois tremenda, tremenda. Algo de galo ten a pantalla, porque a pantalla, xa falamos que movimientos ágiles, algo se parece nun galo que quiriquí. O emblema do noso escudo de Xinzo leva o galo. Os celtas xa adoraban os galos, algo ten que ter a pantalla que xa os galos. Entonces, pois mira, a nosa pandilla, por exemplo, pois levamos como representación pois o galo que nos representa o galo de Antioquía. E por outro lado, pois tamén representa a ras e a nosa laguna de Antela. Que pasa na Limia cando chega o entroido? Transformámonos, todos, todos. Pais, nais, fillos, abuelos, amigos, enemigos. Din que o entroido de Xinzo, da Limia, é o entroido máis longo de España. Si, o que menos rende. <laughs> Eso non sabía eu. Non o sabías? No. Sí, é o máis largo e o que menos rende, mira. Render non renderá, pero aproveitar aproveita en cada segundo das 5 semanas que dura este entroido. Cada fin de semana é diferente. No domingo oleiro cada quen disfrázase do que lle peta, homes de mulleres, novos de vellos, e todo Xinzo vístese de cor e fantasía. Eso sí, no oleiro non hai pantallas, para velas hai que ir o domingo corredoiro. Os que sí están son os galos, pelexando contra o ruido atronador dos amplificadores e dos altofalantes, como auténticos galos de curral. Bueno, e os galos, imagino que en plena festa é cando máis cantades. Efectivamente. Ese sí. Como é a tradición esta de ir o domingo leiro a cantar polos bares antes de... Porque a festa cando é? Pola tarde, máis ben? Pola tarde, pola tarde. Sí. Ajá. Entón, pola mañán os galos que facedes? Pois xa nos xuntamos a mañá, facemos o noso recorrido por os bares, tocando, cantando. A festa empezou? A festa está empezando. E agora que pasa? Que pasa? E agora pois iremos tomar uns viños e entornarnos outra vez de troula hasta que o cuerpo aguante. Ahora hai que soplar, se non receta. Bueno, a ver, jalos, que? No galiñeiro hai cada vez máis galos. Galiñeiro máis galas, máis pitos e máis pitas. Mira, tedes unha galiña. A ver, isto é os galos e agora teño unha galiña. Claro, eu son a gaiteira, a Seivane. Ah, Susana. Susana. Ai, a doble. Eres o doble de Susana. Doble, doble. <laughs> Mira, explícame unha cousa. O dos zapatos. O 37. No, pero po ano Que número? O 37. Non, non é o 37, imposible. O 37. Que número usas normalmente? O 42. Vivo o entroido. Vivo o entroido. Algún día explicaredes mos homes por que sempre vos disfrazades de muller. Eu que sei, aquí hai unha comparsa de maiores, entonces salimos. Pero ti non vas vestido de maioré, entón? Eu vou de maioré. Vas vestido de maioré? Sí. E ademais, aínda máis, me meten a bandeira. Aínda por riba. Teño que ir eu desfilando aí diante ca bandeira, entonces a carga vai toda no tabo. De onde vén a tradición do Domingo Leiro, Toño? Domingo do Leiro, pois bueno, pois empezaban os mozos cando iban as rapazas á fonte, unhas solas coller as solas de auga, entón unha maneira de meterse un pouco con elas, pois era quitarlle a ola, pois eso, tirábanse uns aos outros, e tal, era unha maneira de contactar ca muller que máis ou menos eso, che mirabas. Che gustaba. E así, entre os xogos das mozas e as pillerías dos mozos, foi nacendo unha tradición que perdura nun mundo tan diferente daquel. Só que co tempo o espectáculo das olas tamén foi mudando. Hai uns anos xogaban as pandillas e o que lle caía tiña que pagar unha ronda de viños para todos, e non valía negarse. Era un bo invento, aínda que despois duns poucos viños a cousa complicábase, porque isto non é fácil. É impresionante a altura coa que lanzan as olas, e aínda por riba non van baleiras, todas levan sorpresa. Confeti, auga, caramelos... Aquí precisase moita puntería e algo de técnica. Que me dixeron que paraba solo cando che caían as baquetas da man. Sí, caíame o licor café nos dedos, entonces despois pegaba na baqueta. Entonces iban aguantando, pero claro, cuando se acababa o licor café chupaba a baqueta, despois volvía a rebalar. Así que a técnica é esta é a técnica. Por hai que deixar que fagan pasta. Pero normalmente pegan. Bueno, xa caerá. aprendí de galo. Aínda non cheguei a galo, aínda son pito. Aínda son... Estes que tal? Como se aprende destes capóns? Pois moi ben. Son maestros todos. Son bons mestres todos, sí. Non hai problema. Os galos teñen amigos, fans e ata fotógrafo. Xesús canta con eles cando pode e cando non traballa na sombra. É o que chamamos un galo fixo discontinuo. Hola. Hola. Aquí, tal, Pilar? Aquí Xesús anda como a nós, detrás dos galos. Bueno, eu un pouco son a xeneración máis nova diles. O meu pai tocaba con iles xa, gaiteiros vellos do grupo Nós. O grupo non é sempre igual. No, non está pechado, está aberto a cualquier tipo de circunstancia, de xente, de colaboración, de todo. Eso é un pouco a filosofía do grupo tamén dos galos, é que a xente participe da festa. Unha cousa, aquí téñeno complicado porque hai moita música por todas partes. Do Xinzo é así, o entroido de Xinzo é festa e é do que se trata. Vayas por onde vayas vas a topar música. Vamos facer unha entrega aquí dunha cosa moi particular realizada por min. Pois é unha pantalliña pa que teña de recuerdo deste entroido. Moitas gracias, eh. Moitas gracias. A lenda cumpriuse e por fin esta noite escoitamos cantar os galos de Antioquía. Como sempre intentamos entender a súa esencia, descubrir que hai debaixo das súas plumaxes, pero atopámonos tantos sentimentos, paixóns e motivacións que como nos ocorre a miúdo, a media hora do lalá quedóusenos outra vez curta. Pero iso sí, confirmamos que neste galiñeiro os galos cantan a calquera hora, ata o amencer se fai falla.